Hola. Está ahí. Vamos a empezar un pleno ahora mismo. Sí, sí.
Bo día a todos e a todas. Activamos todas as cámaras e damos comezo ao pleno. Manolo, tes conectado o micrófono, se podes apagao. Así non hai ruidos de fondo. Moi ben, pues moitas gracias. Damos inicio ao pleno extraordinario do 9 de febreiro de 2022. Punto número 1, expediente 1865/2021, subvencións e outras solicitacións a outras administracións. Neste caso, corresponde ao POS 2022, a chega 2021. Hai que votar o punto na ratificación do punto no orde do día. Intervencións para ratificación. Non, pues realizamos a votación da ratificación do punto. Votos a favor. Todos. Moi ben. Expongo o asunto á secretaria. Bueno, xa sabedes por outros anos que a solicitude do Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios que ten que ser sometido a acordo plenario. Se vichedes a solicitude, pois aí está incluídas todas as solicítase gasto corrente para a chega 2022 e para o resto para a anualidade 2021 investimentos. Moitas gracias. Bueno, pues como xa informamos parcialmente no pleno de orzamentos, ao POS 2022, para gasto corrente se invirten 114.189,18. Obras que xa van incluídas tamén nos orzamentos do 2022 deste Concello, obras que van na chega 2021, acondicionamento do Parque do Areal, por un importe de 43.509,42, mellora da capa de rodaxe de Balbís e Currás, por un importe de 40.670,01, mellora da capa de rodaxe nos Chaos e acondicionamento do parcelo municipal de Madarena, 35.334,29, e mellora da capa de rodaxe de Carballo Baixo, por un importe de 34.780,11. Este fai un total de 154.293,83 que se invierte en obras para do POS da chega 2021. Tamén incluímos obras para a futura achega que chegará a mediados de ano. Se inclúen para esa chega as obras de ampliación da rede de saneamento de augas residuais de Valde Arriba e Pena do Pico por un importe de 67.950,14, mellora da capa de rodaxe en A Veiga e reposición de pavimento no treito da Caneta e Igrexa por un importe de 57.244,15 e mellora da capa de rodaxe dende o día 8 ao cemiterio por un importe de 86.233,57. Bueno, pues primer turno de palabras. Señor Sardiña. Sí. Bos días a todos e a todas. En relación ás propostas realizadas, tiña unha dúbida sobre unha delas, porque é o acondicionamento aí dunha parcela onde se poñen, pois, creo que son 2 contenedores, non sei o que van poñer aí, en principio, a ver se poden explicar un pouco máis de detalle, porque así simplemente facer unha enumeración das obras propostas, pois non entendemos que hai que facer unha xustificación de por que se fan unhas ou non se fan outras, e aí non están dando explicacións. Nosotros tamén fixemos unha serie de propostas de obras de cara aos orzamentos, pensamos que, polo que estivemos revisando, efectivamente recollese algunha, pero no plan complementario xa non son as principais. E había unha concretamente, que é a concretamente o acondicionamento da parcela, que, a ver se lles comparto agora, que sería esta,
Como poden ver aquí, pois no catastro aparece unha configuración da parcela distinta que está pois redactada no que é o proxecto. Entón, a mí gustaríame saber a que se deben estas discrepancias, porque, en principio, polo que podemos ver, a parcela que en teoría, porque non temos tampouco un inventario de bens municipais aprobado, pois non coincide exactamente coa da proposta, coa que aparece no proxecto. Gustaríanos que cando menos se nos dixen explicacións desta discrepancia. Pode ver calquera no catastro, unha simple consulta, non? Iso por unha banda, pero tamén por outra, pois, o inventario de bens é un instrumento moi necesario e non entendemos que foi daquele inventario de bens que tanto é necesario para a reparación de camiños como tamén para actuacións concretas en parcelas de ámbito municipal. Entón, pois, esa sería a primeira intervención en relación a este asunto. Moitas gracias, señor Sardiña. Bueno, pois, como ben dixo, algunhas das obras que vostede propuxo no plano de orzamentos van incluídas no complementario, porque evidentemente as obras que están no post saiban nos orzamentos, por lo cual podemos ter en conta as obras que vostede propuxo, pero para o complementario, porque as outras obras estaban reflejadas no presupuesto, nos orzamentos, e xa estaban os proxectos realizados, de acordo? Sobre a parcela, ahora mismo teño que ver a documentación, se hai máis puntos, pois acabo de revisar, porque ahora mismo a diferencia entre a parcela no catastro físicamente e o que ven no proxecto, pois ahora mesmo ese detalle non o teño aquí, pero bueno, o reviso. De todas formas, a parcela se revisou, se mediu toda e vai ser unhas medidas que ten a parcela in situ. De acordo? Segundo o que dicía vostede dos contenedores, bueno, é unha ubicación aproximada, a idea que se ten nun futuro é ubicar ali un pequeno edificio para usos deportivos, finalmente que ser concretamente pues, nesa zona, nesa praza que pon contenedores, que bueno, non é ese espacio na totalidade, pero vai ser un espacio adecuado para poñer un pequeno edificio para usos deportivos. Segundo turno de palabra. Señora Arias. Sí, buenos días a todos. Bueno, pues desde el Partido Popular nuestra posición va a ser la de la abstención. Hay obras con las que evidentemente estamos muy de acuerdo y sin embargo hay otras en las que no podemos estar de acuerdo. Por ejemplo, el tema del tramo del Arenal, ustedes saben perfectamente, porque ya ha sido llevado a otros plenos municipales, que desde el Partido Popular planteábamos otra solución. Una solución en 3 tramos que iba a estar financiada íntegramente por el Ministerio de Fomento. Entonces esto nos parece un parche, nos parece insuficiente y no podemos dar nuestro voto a favor. Otras actuaciones, sin embargo, sí nos parecen necesarias e incluso urgentes. Gracias. Señor Sardiña, pido a palabra. Sí, ben, grazas. Pois, neste sentido, evidentemente, pois, vendo estas dúbidas en canto a actuación nesta parcela, porque non temos claro cal vai ser, porque é unha das obras, ademais, introducidas no plan principal de obras e servizos. Obras e servizos, evidentemente, son pois, en relación á actuación sobre viais municipais, sobre lixos, é dicir, son unha serie de polo menos o que teño entendido era para obras e servizos de carácter municipal, competencia municipal, e hai unha serie de servizos municipais que son sempre básicos, iso sabémoslo todos, o saneamento, o acceso a núcleos, o acceso, que é a reparación viaria, e o que é a iluminación pública, é dicir, hai unha serie de servizos que son básicos e que non vemos aquí totalmente reflectidos. Sin embargo, inclúense outro tipo de obras que se encadrarían mellor noutro tipo de subvencións.
que non veñen ao caso. É dicir, o tema de cultura e deportes nos parece pode ser un proxecto interesante, pero habería que avalialo realmente, habería que pensar un pouco mellor o que se pode facer aí nesa parcela, cando aínda non saben nin cal é a parcela que teñen aí. Entón, neste caso, pois, temos as nosas dúbidas. En canto ás propostas de obras que están feitas, podemos estar máis ou menos de acordo coas outras ou con algunhas outras, non con todas, evidentemente, polo que xa se apuntou por parte da portavoz do Partido Popular, non? Hai obras que outras administracións teñen que asumir a súa responsabilidade no noso Concello e non o están facendo. Ao final, pois, outras obras que, por exemplo, nos propuxemos de cara ao orzamento, pois non se ven reflectidas e de aí se explica o seu voto en contra, ainda que agora pois, intenten lavar un pouco a cara, incluindo algunha, non? Nese sentido, pois, a nosa opción vai ser a abstención, nada máis. Muchas gracias, señor Sardinha. Bueno, una cosa que me dixo un pouco trasfocado a compañera do Partido Popular, aquí non se vota ninguna obra relacionada na Nacional 651. Todas son de parcelas municipales e camiños municipais. Non sei por que dese comentario, pues, bueno, pensando as obras, non hai ninguna referida pois a que hacía vostede referencia, que é a humanización da Nacional 651. Eso é outra obra que está en marcha do Concello, con outro tipo de fondos da Diputación da Coruña e de fondos municipais. Non sei a que ten que ver con este pleno. Sí, señora Arias. Sí, simplemente como aclaración, señor Ladra. No me estoy refiriendo en concreto a la humanización de la 651, me refiero a que las actuaciones del Arenal que ustedes proponen nos parecen insuficientes porque el Arenal se englobaba ya en un proyecto mucho mayor que correspondía a 3 tramos distintos y que estaba dentro de la humanización de la Nacional 651. Entonces, esto nos parece simplemente un parche, un salir en estos momentos bueno, pues del atolladero, sin más. Nos parece que esto se podía haber incluido en un proyecto mucho mayor, simplemente. Cuando usted hizo referencia al Arenal, dentro de todos los otros caminos municipales que mencionó. Pero solamente hai acondicionamento do Parque do Areal, señor Arias. Correcto. Correcto, se podía englobar en un proyecto mucho mayor. ¿Por qué lo hacen por pequeños tramos? Repartiendo, esto se hace cargo el Concello, esto se hace cargo la Diputación, cuando Fomento podría iniciar de principio a fin con todo esto, señor Ladra. Señor Arias, bueno, el Parque do Areal é un parque municipal, non ten nada que ver ni con Fomento ni con nadie, señor Arias. Vostedes, o Partido Popular, na última legislatura, fixo melloras no Parque do Areal con fondos do POS da Diputación. Non me entendo ahora que me está contando con isto, pero bueno, de acordo, señor Arias. É a súa entender. Moitas gracias. Pois realizamos a votación deste punto. Votos a favor. 6. Abstencións. 5. Moitas gracias. Pues pasamos ao punto número 2. Expediente 6096-2020, as subvencións solicitadas a outras administracións. Este punto corresponde ao POS social. Votamos a inclusión a ratificación deste punto no orden do día. Votos a favor. Todos. Moi ben, pois informa a secretaria. Bueno, isto tamén xa non é novidade, xa se someteu a votación ano pasado, hai un POSplus adicional destinado a gastos en servicios sociais que ven xunto co POSplus habitual, tedes a proposta para saber cal é a proposta do Goberno para investir neso. Moitas gracias. Bueno, pues, no POS de gasto social nos corresponde 39.966,22, que o Concello de Cabanas, pues, como xa incluído tamén nos orzamentos de 2022, con esos cartos vamos a financiar no punto número C, ampliación do servicio de axuda a domicilio en todas as súas modalidades e calquera doutro análoga naturaleza que presten no domicilio da persoa.
como rehabilitación, perruquería, podología, comedor sobre rodas. O importe poderado de sanarse a cubrir a parte das achegas municipais ao servicio de domicilio na modalidade de dependencia, incluindo aquela que corresponde a horas de xa consumidas. Bueno, pues o Concello de Cabanas o que vai facer con ese dinheiro vai ser financiar o servicio de dependencia, que como todos sabemos pues, é un servicio que nos cuesta máis dinheiro do que nos pagan, por lo cual bueno, é unha maneira de amortiguar pues, eses custos. Primeiro turnos de palabra. Non hai primeiro turno de palabra. Segundo turno de palabra. Señora Arias. Sí, bueno, simplemente salientar que desde el Partido Popular nos quejamos, como siempre, del funcionamiento de este servicio, no por parte de las trabajadoras, sino por parte de la gestión que se hace desde el Concello de dicho servicio. Bien sea pasando los recibos o no pasándolos, en este caso, bien sea con la gestión de las horas. Al Concello de Cabanas le corresponden 1.875 horas mensuales. A finales del mes de octubre tenían ustedes utilizadas 1.433. Entonces, están evidentemente desaprovechando horas que nos corresponden, que tenemos adjudicadas y que no se están atendiendo personas que necesitan muchísimo este servicio. De hecho, se quejan los vecinos del tiempo que llevan en lista de espera y de que no están siendo atendidos. Entonces, entendemos que aquí de lo que se trata principalmente es de hacer un buen uso y una buena gestión de las horas que corresponden al concello. Muchas gracias, señora Arias. Bueno, pues, efectivamente hay horas que se van a seguir cubriendo horas en los próximos días y semanas de ayuda, bueno, en dependencia. Nos gustaría cubrir todas, a totalidad, sí. O problema é que, evidentemente, se non nos pagan o 100% das horas, pues, é complicado que o Concello financie o restante. As arcas municipales dan o que dan, é unha reclamación que estamos facendo por todos os concellos, e incluso desde a FEGAM, que, bueno, que a Xunta ten que aportar máis. Afortunadamente, agora pues, vai empezar a aportar algo máis, pero ainda así é insuficiente, cando paga 12 euros a hora e o servicio nos cuesta 17 e pico, non? Pouco a pouco iremos dando máis horas e podamos ter máis disponibilidade de cartos e non se preocupe, señora Arias, que próximamente vamos a dar horas. Moi ben, pues realicemos a votación deste punto. Votos a favor. 7, abstencións, en contra, 4. Moi ben, moitas gracias. Un segundo, Carlos, non vin o voto de Xosé Manuel, que votaches? A favor. A favor, vale. En contra, o resto. 7 a favor e 4 en contra. Moi ben, pasamos ao punto número 3, que está no orde do día, temos que votar a inclusión deste punto, que é alegacións ao orzamento de 2022. Votamos a inclusión deste punto no orde do día. Votos a favor. 7, todos. Perfecto. Pois informa a secretaria. Presentáronse alegacións contra a aprobación inicial do orzamento, supoño que pudeches acceder ao expediente. As alegacións ao orzamento, como xa se pon de manifesto no informe de Secretaría de Intervención, son tasadas. Entón, a alegación que se presenta, bueno, son unha alegación que en canto ao fondo pode ter a súa razón, pero en canto á forma, pois, non ten cabida estimala porque non se asusta a ningún dos supostos previstos no artigo 171 da Lei de Facendas, que a liña na que vai no informe propoñendo desestimala. Moitas gracias. Bueno, pues esta alegación foi presentada en tempo por os sindicatos, pero, bueno, como ben di a secretaria, pues, a pesar de que, bueno, estamos todos a favor das propostas que di,
non se corresponde como tal a unha alegación para os orzamentos municipais. Intervencións? Señor Sardiña? Sí, ben. En relación a proposta, eu creo que habería que explicala, non? Porque non se pode pasar algo tan importante que afecta estructuralmente ao Concello de Cabanas e, sobre todo, a tanto persoal, ao persoal laboral que está neste momento pois contratado en fraude, bueno, que está desenvolvendo as súas funcións e os seus contratos foron encadeados durante xa décadas, en moitos casos, non? Pasalo así tan por alto, porque evidentemente a central sindical pois, a mellor pois, é unha cuestión de forma que non corresponda pois, presentar esa alegación ao orzamento, pero bueno, no orzamento sí que vai un cadro de persoal e nese cadro de persoal pois, podense facer apuntamentos, como trasladar simplemente pois, o que estaba escrito o que está escrito na RPT en vigor, non? En canto a pois, a relación de interinidade en canto ao posto e todo isto, non? O que votamos en falta de parte do goberno é pois, unha renegociación real cos traballadores que non se produciu. Na reunión que houve para o orzamento non se falou deste asunto. Era unha oportunidade, foi unha oportunidade perdida para, polo menos, tomar primeiro contacto cos traballadores e así podemos constatalo na acta que correspondente. E agora, pois, como se presenta unha alegación, dice que se está de acordo con ela, pero non se falou previamente deste asunto. Nos criticamos tamén no pasado pleno ordinario claramente, con contundencia, a dobre moral en canto ao goberno, en canto a presentar a presentarse nun xuizo laboral no que se reivindican dereitos laborais relacionados co que é a fixeza, con que é a interinidade, coa súa relación, é dicir, unha relación continuada de contractual que supera amplamente os 3 anos continuados. E o que se busca pois, é simplemente pois, o nomeamento dun abogado e iniciar pois, unha serie de alegacións e de contradicións que ao final pois, o único que fan é dilatar innecesariamente un proceso judicial e atrasar o que é o necesario diálogo cos traballadores. A actitude do goberno neste sentido pois, non é nada positiva. E consideramos claramente que aquí pois, que se veña a dicir que agora sí que se está de acordo con estas alegacións, pois un pouco de que dá ben, non? Hai que tomar medidas concretas, hai que facer nas reunións que se fan ou que tiña que facer o goberno, non se tratan estes asuntos como se deberían de tratar, e tamén pois, vemos moitas dúbidas en canto á política de persoal. Agardamos que nos vindeiros meses se poida resolver esta situación dunha maneira dialogada, como xa lles dixemos, dunha maneira, pois, buscando a mellor solución para os traballadores e traballadoras do Concello e que deixen atrás as propostas da RPT nas que querían eliminar as plazas actuais e crear unhas novas. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señor Sardiña. Bueno, efectivamente, pues, esperemos que nos próximos meses tanto o goberno como os traballadores chegamos a acordos, hai disponibilidade por ambas partes para facelo e esperemos que así sexa, señor Sardiña. Evidentemente, na alegación que presenta Uso, sí que estamos a favor do que propoñen. Outra cosa é o que digo ustedes, xa debatimos no anterior pleno sobre un caso específico dunha traballadora. De acordo, señor Sardiña? Segundo turno de palabra. Señor Arias. Sí, bueno, desde el Partido Popular nos gustaría que contasen ustedes ya con la aprobación y conformidad de los representantes de los trabajadores, así como de los propios trabajadores. Evidentemente no cuentan ustedes con esta conformidad porque el diálogo es inexistente. Hay una ausencia total de reuniones. Íbamos a celebrar otra reunión en breve, al final no la hemos celebrado, estamos ya casi a mediados de febrero. Este tema se enquista, no avanza. Desde el Partido Popular lo único que nos interesa, quiero dejarlo bien claro, es proteger a los trabajadores, sean funcionarios o personal laboral, y que se les respete el tiempo trabajado y que su situación mejore, que no vaya en retroceso o en precario. Por otra parte, queremos que su definición y su puesto de trabajo sean acordes
con las labores que realizan. Es decir, que esté evidentemente en correspondencia la labor que realizan, lo que perciben y la nomenclatura que tiene ese puesto de trabajo. Es decir, lo que no puede ser es pretender adaptar las cosas, pero que la carga de trabajo sea la misma o incluso mayor en muchos casos. Simplemente quejarnos principalmente de la falta de diálogo. La falta de diálogo tanto con la oposición como con, por supuesto, y mucho más importante, los trabajadores y los representantes de los trabajadores es flagrante y es terrible. No podemos estar a mediados de febrero sin habernos reunido de nuevo. Entonces, pues evidentemente nos sorprende que ustedes digan que están de acuerdo con esta alegación y sinceramente nos parece estar en misa y repicando. Lo que tienen que hacer efectivamente es luchar por los trabajadores de este concello, por el personal laboral y los funcionarios de este concello, regularizar la situación, pero sobre todo desde el diálogo, desde la conformidad, en la medida de lo posible, de todos ellos. Y nos parece sinceramente que los esfuerzos en este sentido están siendo escasos y desde luego así no llegamos a ninguna parte. Muchas gracias, señor Arias. Señor Sardiña. En canto a esta situación, evidentemente non é unha situación que crea a oposición, son vostedes os que pois levan facendo unha política de persoal diametralmente oposta ao que xa, como xa comentei, pois, incluso contra propostas do propio goberno do Estado en Madrid, que están levando a cabo. É unha realidade. Nós non mandamos contratar ningún RPT e non sabemos de onde saiu unha solicitud dun RPT, porque preguntamos incluso aos traballadores e non sabemos que ningún precisamente pedía ese RPT. Ademais, fixeron esa contratación de RPT tamén como a expulsión das asociacións, pois fixeron en plena pandemia, non? E agora topámonos que estivo traballando a empresa pois con moita anterioridade, fixeron un contrato verbal. Que queren que lles diga? O seu camarote dos Irmáns Mars, porque non están noutro sitio máis que nese camarote, pensan que con ese lío, que a xente que os vai creer. E realmente o que están quedando son como facendo o ridículo máis absoluto co tema laboral. Eu xa non me lles podo decir máis nada en relación a isto. Se non son capaces de relacionar a alegación da uso co que está reivindicando nun xulgado unha traballadora que está reivindicando os mesmos dereitos que todos os demais traballadores que poden reivindicar todos os demais traballadores, de verdade, eu non sei se estudan os temas, se o único que fan aquí é un pasapalabra ou simplemente veñen a facer un paripé, vale? A tomarnos o pelo e a decir que pois o que primeiro que se lles pasa pola cabeza, ou seja, non son capaces de saber cal é a limitación dunha parcela municipal e agora van ser capaces de levar a cabo o adiante o que a política de persoal deste concello. Non cremos na súa palabra, así de claro. É imposible creer na súa palabra. Vendo unha e outra vez como se reiteran nos mesmos erros e nas mesmas equivocacións. Fagan polo menos un recoñecemento de erros. É tan sinxelo como iso. As cousas non se fan así, nin se poden asumir así. Vimos aquí a debater temas de persoal, efectivamente, grazas a unha central sindical que ten que reivindicar os dereitos dos traballadores básicos. Vostedes que fixeron con anterioridade? Pois nomear un abogado, gastar cartos dos veciños inútilmente, que eses cartos iban perfectamente para camiños ou para outro tipo de servizos que son neste caso hai que priorizar e que vostedes non acaben de priorizar tampouco no post, de aí a nosa abstención, evidentemente, vale? E tamén xa iso é concordante co que tamén votamos con anterioridade para gastos no Parque do Areal, con anteriores gobernos. Porque non estamos de acordo que o plan de obras e servizos vaya para aí. Como tampouco estamos de acordo con que non se traten e non se solucionen os problemas que agora mesmo teñen un marco normativo para avanzar. Antes non había ese marco normativo, agora hai, no? Solucionen o problema dos traballadores municipais. É o seu traballo, é a súa é o seu deber. E non veñen aquí a decir que sí que están de acordo con esta alegación porque non é certo. Os seus actos delátanos unha e outra vez. Se tiveran un mínimo de cuidado, respetarían os dereitos laborais dos traballadores, que ainda non creo ni siquiera que mirasen o rexistro, porque non o creo, xa mo demostraron no anterior pleno, e siguen igual. E agora, simplemente, un pasapalabra.
Por que, señor alcalde, na súa proposta non inclúe un calendario de diálogo cos traballadores? Por que? Pode facelo, pero dedícase á burocracia. Dedícase á burocracia. Un compromiso que ten que sair daqui deste pleno de decir, imos falar cos traballadores todos os grupos municipais e imos resolver esa situación. E aquí ten a nosa man tendida. Pero niso xa sabemos que vostedes non están, porque se dedican a xogar ás agachadas. E levan así dende o comezo da legislatura e seguirán. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señor Sardiña. Bueno, solamente voy a contestar a una cosa más. No sé con qué trabajadores habló, pero bueno, una de las primeras cosas que nos pidieron los representantes, los trabajadores, nada más entrar en el Concello, fue que modificáramos la RPT. Lo primero que nos pidieron. Entonces, bueno, no sé con qué trabajador habló, pero bueno, fue una de las peticiones que nos hicieron. Esperemos que en los próximos meses la RPT se siga negociando, evidentemente. Esperemos que muy pronto se convoque ya la siguiente mesa de negociación y esperemos que bueno, se apruebe, si entre todas partes estamos de acuerdo en aprobarla, y si no, pues valoraremos qué otras medidas vamos a tomar con los trabajadores y con la modificación de puestos de trabajo. Muy bien, pues realizamos la votación de este punto. ¿Votos a favor? ¿En contra? Pero a favor de que? Señor Sardiña, de la alegación. Vamos a ver, que estamos votando? Eu primeiro que... Perdón, a proposta di desestimar a alegación, tedes que votar a favor de desestimar a alegación ou en contra. Perdón. Pues votar a favor de la desestimación de la alegación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Muy bien, pues he terminado el pleno. Muchas gracias y buen día.